Dende hai anos, o Concello de Sanxenxo é un referente en canto ao turismo. Para conseguir este reclamo é importante ter unha vila coidada e respectuosa co medio ambiente. Nesta liña traballa o goberno local, que vende mellorar de novo os datos de reciclaxe dos anos anteriores, buscando converterse nun referente tamén neste campo. Que estamos moi satisfeitos, porque non é de outra maneira, de que cando os veciños colaboran as cosas salen ben, e este ano empezamos co tema de poñer as islas, como podestes ver aquí na calle Luis Rocafort, agrupar, non ter dispersidade con todos por todos lados. Eso levounos a que neste momento levamos recollido 100.000 kilos menos de basura orgánica. Iso é moi importante co reciclaxe, importantísimo. Sanxenxo recolle ano aproximadamente máis de 2.600.000 kilos de residuos e a nosa intención é que nesta legislatura baixar eso como mínimo un 10%. Por lo tanto, é un aforro tamén por recibo do cidadán e ao mesmo tempo é bo para o medio ambiente, non? Ante estes bons datos, a conselleira visitou a vila e destacou o traballo que se está a facer en Sanxenxo. E no caso de Sanxenxo está facendo moi ben e temos que dicir que nos últimos 2 anos pois a reciclaxe incrementouse considerablemente entre un 20 e un 30% tanto en baixas lixeiros como vidrio como tamén cartón e papel. A conselleira felicitou o Concello pola reorganización que fixo dos contedores e por mellorar o servizo do municipio. Ángeles Vázquez asegurou que o Concello recibirá 20.000 euros para adquirir máis contenedores, así como un punto limpo móvil. Tamén temos que adaptarnos ás necesidades dos municipios, daí a liña de axuda que quitamos para a adquisición de punto móvil limpo, e Sanxenxo é un dos concellos beneficiarios, primeiro porque o está facendo ben e segundo porque o precisa, e preciso no casco urbano, pero tamén o precisa no que é o rural en sí. A conselleira cualificou a Sanxenxo como un exemplo de concello turístico sostible. Ambas administracións adiantaron que xa están traballando no desenvolvemento de novos proxectos para que a vila siga contribuindo a mellorar o medio ambiente.